Boas. Hola, bos días. Ai, caramba, aquí xente de alá, da zona do norte da Arousa. Sí, da zona do Barbanza. Vimos concretamente de Boiro. Estades no Suído. Que facía xente do Barbanza da Serra do Suído. Vale, antes de nada vamos a presentarnos, porque, bueno, vimos aquí con dous obxectivos. Verdad, Adriana? Sí. Quen somos? Contalle aquí quen somos. Somos de la Asociación Amigos de Boiro, somos personas con discapacidad y somos agentes medioambientales. Vale, como ben di Adriana, vimos da Asociación Amigos de Boiro que traballa con persoas con discapacidad. Estamos metidos nun montón de proxectos que van ligados ao medio ambiente e por eso hoxe mismo, gracias á Asociación Laxe de Entre Ríos, estamos aquí. Todos os nosos proxectos van ligados ao medio ambiente. Temos o proxecto Cabalga, o proxecto Libera, Amigos do Mar, e nada, todos ou vinculados ao fondo do mar, fondo amarillo neste caso, a pé de playa, e tamén o proxecto Cabalga, que estamos na reforestación de corais, concretamente de gorgonias. Estamos super encantados de haber estado aquí hoxe. Para nós é un placer que despois do Día do Medio Ambiente que foi ayer, hoxe tuveramos unha limpieza de basuraleza e nada, sempre comprometidos co medio ambiente. E outro dos obxectivos que sempre traemos é que as persoas con discapacidade sean persoas activistas na sociedade, o sea, que eles mesmos son os que guían as actividades e que podamos contar con eles para todo. Aunque a mí non se me escoita a pregunta, que lle pareceu a moza a Serra do Suído? Que lle pareceu este Gustoume entorno? moito. Había moita basura? Sí, bastante, 3 bolsas de basura, de residuos marinos. Sí, agora faremos o reconto porque nós como asociación sempre levamos pois vinculado a uns kilos que se recollen. Entón, pesaremos agora os kilos que se recolleron, sobre todo para saber como o humano segue, aínda que esteamos sensibilizando, concienciando sobre tanto como as persoas con discapacidade que sexan activistas como que hai que cuidar do medio ambiente, pois siguen aparecendo un montón de residuos que non deberían de aparecer porque son a modo humano, xa non é que aparecen aí porque a natureza os poña. Somos bastante porquiños, nos gusta fozar moito Sí. Mira Sí. que non hai sitios onde botar basuras. Sí, e de feito, bueno, nós traballamos con un proxecto que é de LAPMAR, no que o que facemos é sensibilizar tanto en empresas, cofradías, cos mariñeiros, pescadores, o tema de como saber reciclar, como reciclar cada residuo en cada contenedor dos que cada un dispón, claro, no seu pobo. Pois moitísimas gracias. A todos vos por invitarnos, de verdad que foi un grato placer. Grazas, de verdad. Eu ilusionadísimo do que aprendín con estes mozos e mozas e contigo. Moitísimas gracias a vos. Gracias a vos. Gracias. Listo.